Vale, damos comenzo a parte na que Teresa máis eu presentamos o que é a Mesa 1 e as conclusións. Entón, primeramente, Teresa va a presentar un resumo moi xeral. Eu vou falar da metodoloxía e logo, entre as dúas, o resumo dos diferentes eixes temáticos da mesa. Moi ben. Eu vou falar, en primeiro lugar, de por que esta mesa, cal foi a orixe ou por que se planteou esta temática para unha das mesas do foro. Xa se sinalou aquí a reflexión na sección de patrimonio arredor da diagnose realizada para a definición da estrategia da cultura galega como orixe, un pouco da idea de celebrar este foro. Pero a eso hai que sumar tamén a reflexión e os informes emitidos sobre distintos instrumentos e normativas legais, tanto desde o Consello de Cultura Galega, tanto da propia Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, como outros instrumentos que incidían directamente sobre a legislación de patrimonio ou sobre o patrimonio cultural, como a Lei de Rehabilitación, Renovación e Rexeneración Urbana, a Lei da Paisaxe, as directrices da paisaxe. Nesa reflexión, puxéronse en evidencia moitas das cuestións que agora vos vou contar que están na orixe desta mesa. Mas tamén unha serie de conflitos patrimoniais nos que, desde as sociedades, se solicitou ao Consello da Cultura o seu pronunciamento sobre distintas actuacións nas que se planteaban conflitos entre políticas públicas, infraestructuras, propio turismo, actividade turística ou actuacións enerxéticas, minería, etc., con patrimonio cultural. No concepto da definición da mesa partimos de que o cambio de paradigma do patrimonio cultural non está realmente interiorizado na nosa normativa e na xestión do patrimonio cultural en Galicia. Temos unha serie de mecanismos de tutela que non sempre se acomodan á extensión dos bens culturais, fundamentalmente no que se refire ao patrimonio territorial e ao patrimonio inmaterial. Son, ademais, mecanismos reactivos, fundamentalmente, baseados na tutela administrativa, e iso desde o punto de vista da xestión do patrimonio cultural, pero desde a xestión das políticas públicas sectoriais que podan afectar ou incidir sobre o patrimonio cultural, a posición tamén é defensiva diante do patrimonio cultural. É dicir, se trata case sempre, ou na maioría dos casos, de evitar ou eludir os conflitos co patrimonio cultural. Por outro lado, está claro que é necesario armonizar a conservación patrimonial co desenvolvemento socioeconómico e iso é un desafío pendente. E, polo tanto, a idea, ou na orixe desta mesa, está a idea de que a conservación do patrimonio, a súa protección, é unha responsabilidade, un objetivo común de todas as políticas sectoriais e non únicamente da política de patrimonio cultural. A mesa trataría de analizar como a conservación do patrimonio cultural se pode integrar nesas políticas públicas e como se debe romper ou como se pode romper con esas políticas defensivas do patrimonio e coas políticas defensivas contra o patrimonio. O sea, un patrimonio que se defende e unhas actuacións sectoriais que se defenden do patrimonio. Trataríase de elaborar un documento que sexa útil para o deseño desas políticas públicas, considerando tanto os aspectos de definición desas políticas como as legislacións que as regulan. Os obxectivos se planteaban desde o análise das políticas públicas en tres sectores que serían as políticas culturais, as que están relacionadas co territorio e as políticas económicas. E dende o recoñecemento, análise de cales son os condicionantes, os límites desa relación desas políticas co patrimonio, tamén da súa definición ou da súa indefinición, que era unha posibilidade
bastante clara, que fora esa a situación diagnosticada, e aí se contaba co análise de contidos, dos procesos de toma de decisións, da participación pública, dos resultados da execución desas políticas, dos impactos, e considerando non esas políticas públicas dunha maneira illada, sino desde a súa coherencia e a compatibilidade entre unhas e outras e as súas sinerxias. E todo isto se planteaba realizalo atendendo a componente espacial e xeográfica das políticas públicas e do patrimonio cultural e a participación colectiva, a participación social, tendo presente que estamos nunha situación na que se estaba claramente unha disputa de espazos, unha confrontación entre relacións de poder, unha visualización de resistencia, es decir, que non era un espazo pacífico, ¿no? Que era un espazo de conflitos, ¿no? Entón, un pouco era a idea coa que se deseñou esta mesa e se propuxo a súa incorporación ao foro. Ahora, Cristina nos explicará un pouco a composición da mesa e a metodoloxía que seguimos no traballo. Sí. Onte, Rebeca explicou o foro en xeral, a metodoloxía en xeral do foro, e tamén insistiu no feito de que cada unha das mesas que o foro é un proceso e que cada unha das mesas escollou e consensuou a súa propia metodoloxía e que son diferentes e está fenomenal que sexa así. E tamén onte a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, enfatizou a necesidade de parar, de ter respeto polos tempos, de ter respeto polo o tempo necesario para, iba a facer unha analoxía, fecundar, xerminar, dar a luz, e por suposto. Entón, a idea do foro en xeral era ese parar. E o detonante, que Rebeca explicou onte, foi cando deprisa e corriendo nos pidieron faixa 2 anos, a participación... 3 anos e medio, en un mes, a elaboración a diagnose da situación dentro dunha diagnose da cultura da situación do patrimonio, en un mes. E aí a sección do patrimonio dixo, non, necesitamos ese tempo. E aí empezou a xerminar esta idea. Nesta mesa concreta dedicada a políticas públicas e legislación, o que pensamos é un desideratum, dentro das utopías, de decir, si pudiéramos dar a volta a todo, que tipo de modelo futurible, pero tamén cos pés na terra, podíamos pensar. Para eso, convidamos, o primer paso desta metodoloxía foi propoñer perfis moi diferentes e, entre todas, consensuar a metodoloxía de traballo. Os perfis eran perfis de temáticas diferentes, pensábamos que non só necesitábamos a xente de patrimonio, sino que se o obxectivo era, como explicaba Teresa, idear formas de facer posible unha transversalidade entre as políticas sectoriais. Necesitamos xente de urbanismo, de xestión patrimonial, de legislación, de políticas públicas, de desenvolvemento rural, especialistas nos comuns, como temos aquí na sala, moitas temáticas, pero tamén necesitábamos de perfis profesionais diferentes, arquitectura, historia, antropoloxía, arquivos, bibliotecas, legislación, outra vez, e tamén queríamos tipoloxías representantes de movimentos asociativos, está tamén aquí Lucía, da Rede Patrimonio, das administracións públicas, moi necesario caminar en conxunto, universidades, arquivos, bibliotecas, cooperativas, empresas, organismos de investigación como CSIC. Entón, a primeira fase foi xuntar a esa selección moi variada, porque pensábamos que eso afectaba tamén o proceso resultado, a actividade, ou se queríamos dar un xiro hacia os cuidados, hacia poner as persoas as súas actividades no centro, teníamos que empezar plantexando tamén outro xeito de traballo colectivo. Entón, a metodoloxía teníamos moi claro, Teresa máis eu, somos as coordinadoras, tamén as responsables, quería un texto plural, multivocal e colectivo, e consensuado dentro do traballo que desde un ano e medio vemos traballando.
Entón, a metodoloxía era participativa e de codiseño en unha serie de fases marcadas por xuntanzas. Unha fase 1, donde consensuamos unha serie de eixes temáticos. En la fase 2 repartimos esas temáticas e aí tamén consensuamos a metodoloxía a seguir nas seguintes xuntanzas. E na fase, entón, cada persoa con estes perfis, vou a leerlas, ponemos as persoas no centro, Teresa, mais eu, Alfonso Díaz, Carlos Amoedo, Fran Quiroga, Gabriel Quiroga, Lucía Santiago, Luisa Chas, Manuel Chaín e Mar Pérez. Entón, o que fixemos foi entre estas persoas, unha vez que dedicamos a debatir os eixes temáticos, repartimos as temáticas e na última fase cada persoa escribiu unha ou varias destas fichas e aí pactamos que as coordinadoras farían o traballo de desestructurar e volver a crear algo para mandar de volta aos participantes. Hai Teresa, e teño que decir que foi Teresa, colleu as fichas donde en moitas, algunhas propostas eran obxectivos, outros obxectivos eran máis ben propostas concretas, outras necesidades, dividiu todas estas achegas en 200 diferentes e fixo unha primeira proposta de diseño. Eu aí participei logo tamén dando forma e a devolvimos ao resto do grupo. O que vamos a presentar aquí é esa deconstrucción sobre a construcción previa. E a idea, que é a idea xeral do foro, é producir, e aí se plantexou como diferentes modelos, e de novo Teresa, buceando, encontrou esta guía que a UNESCO escribiu a raíz da COVID con unas políticas, un montón de medidas de políticas para un sector. Non intenta ser unha guía práctica no sentido, é unha combinación de medidas. En a parte da esquerda, disculpade, isto afectame a orientación, da esquerda tes tamén unha división en tres. Entón, nos parecía, incluso a estética, un modelo moi interesante, esta guía dun esforzo colectivo para dar pautas de políticas públicas relativas ao sector cultural. Entón, a partir da iniciativa de Teresa, plantexouse a todo o resto da coordinación do foro e aceptouse este modelo que é o PDF, en bruto, que tedes agora e que vamos na última parte, que de feito esta tarde teremos o grupo unha xornada de traballo para pulir xa o resultado final. E agora, en unos 25 minutos máis, vamos a ir ao contido estos eixos temáticos foron a condensación de traballo elaborado na mesa. Vou a empezar a resumir eu a liña 1, logo a 2, 3 e 4 a resume Teresa e eu volvo a resumir a quinta destas liñas. Sí. Vale. Entón, os eixos temáticos que tedes aquí é unha... Vades encontrar entre as diferentes mesas moitas repeticións, pero aquí nos centramos dentro da legislación e das ferramentas das políticas públicas. Por exemplo, está a participación, pero, aínda que a mesa 3 de Patrimonio e Sociedade é prácticamente educación patrimonial, participación, aquí non queríamos, polo feito de que unha das mesas de foro contemplaba eso, non queríamos deixarla fora, porque as gafas que nos pusimos dentro das políticas públicas e legislación é diferente e un resultado, aínda que poda parecer repetitivo, pero é complementario. Logo veremos que tipo de complementariedade é. Eu vou a centrarme nesta, la liña 1 de destinatarios a actores das políticas públicas que desenvolvemos por medio de dous ámbitos de actuación. O enfoque participativo da xestión do patrimonio e un segundo ámbito de actuación a corresponsabilidade social e política.
A idea que está detrás de aquí é que temos xa un requisito, un imperativo en moitas das nosas ferramentas que exixen a participación, pero, sin embargo, non estamos incorporando logo nas ferramentas concretas esta mesma participación social. E cando se implementa, o que sí que temos son estudos que demostran que en la maioría dos casos se incorporan como instrumentalizaciones cosméticas destos mesmos procesos participativos. Entón, para eso, dentro desta ámbito de actuación, establecimos sobre todo estos 3 mecanismos. Crear mecanismos de gobernanza patrimonial participativa que aseguren unha participación efectiva. Segundo, favorecer mecanismos de autogobernanza patrimonial. Logo desenvolvemos as estrategias xa concretas. E terceiro, evitar as instrumentalizacións. Na documentación que ten, incluímos non só os obxectivos, sino as necesidades e as propostas concretas para desenvolverla. Dentro desta o enfoque participativo da xestión está este xiro que xa se comentou varias veces onte, o xiro nos coidados. Os que tedes en la páxina 16, por exemplo, está moi claro este xiro, como afastar o réximen patrimonial do modelo punitivo que moitas veces está detrás dos conflictos, de como está o réximen patrimonial, todas as burocracias e a maquinaria patrimonial que vemos que moitas veces non está funcionando, e centrar mirada nos coidados, nas actividades, nas persoas que están detrás das prácticas patrimoniais. A segunda dos ámbitos de actuación é a corresponsabilidade social e política, que busca os obxectivos e o equilibrio entre as dinámicas interventoras, que moitas veces ten que estar. Onte tamén señalábamos o interés de Carlos en a xestión, a pregunta túa a Román, sobre o espolio. A ver, temos que ter intervencións para protexer, pero hai que buscar un equilibrio entre estas dinámicas interventoras dos organismos públicos no patrimonio e a reivindicación cidadá dun protagonismo maior no deseño desas políticas. O segundo dos obxectivos sería acadar unha rede de complicidades sociais e políticas para a salvaguarda e protección do patrimonio cultural. A seguinte dos eixes temáticos é a transversalidade das políticas públicas, e paso a palabra a Teresa. Moi ben. Neste tema, a cuestión da transversalidade das políticas públicas, podemos decir que é casi un recurso teórico ou retórico, porque aparece en casi todos os documentos e instrumentos na propia Lei de Patrimonio Cultural, aparece no artigo 2.3, non? A cuestión é que ese mandato legal, ese desideratum, carece de instrumentos eficaces e dunha atribución clara de competencias, é dicir, non está desenvolto en ningunha das normas que o contemplan. E, ademais, é un enfoque de transversalidade, o pouco que se pode identificar, reactivo, é dicir, a Administración de Patrimonio Cultural responde a peticións de autorizacións e informes en relación con as actividades que producen as outras administracións sectoriais, pero nunca é proactivo, é dicir, non hai unha estrategia patrimonial que se incorpore transversalmente nas outras políticas públicas. Incluso na mesa se detectou e se puxo en evidencia que vimos observando unha traslación do eixo das políticas patrimoniais dende a Administración con competencias na protección do patrimonio cultural cara a outras áreas nas que a tutela do patrimonio cultural queda minorada. Entón, neste contexto se definiron 3 ámbitos de actuación. Tendelos aí sinalados: o patrimonio cultural como principio inspirador das políticas públicas, o patrimonio cultural na ordenación territorial e na planificación estratégica,
E o terceiro ámbito de actuación, que é redefinir a escala de xestión. Para cada un destes ámbitos vou contextualizar un pouco cal era a cuestión que se tratou na mesa e sintetizo cales son as orientacións que a mesa considerou que había que establecer. A primeira idea en relación co patrimonio cultural como principio inspirador das políticas públicas é que é necesario, se consideraba necesario, situar o patrimonio cultural nos principios inspiradores das políticas públicas, ao mesmo nivel ou da mesma maneira que están outros principios como a protección do medio ambiente, a reciclaxe, a accesibilidade universal, o dereito á cultura, etc. É dicir, que nese sentido o patrimonio cultural ten que estar como principio inspirador e tamén como presente na vida social, como están estas outras cuestións, ou en algunha medida si o están. Ao mesmo tempo, unha segunda idea é que a transversalidade se relaciona coa corresponsabilidade social e política. O sea, corresponsabilidade política para que a protección do patrimonio este presente nas outras políticas públicas, pero tamén coa corresponsabilidade social, porque para que o patrimonio se manteña vivo e se transmita as xeracións, que é unha das razóns de ser da conservación e da protección do patrimonio, a sociedade actual ten que coñecelo e aprecialo. Entón, aquí nos planteamos unha pregunta. Nunha sociedade galega sen coñecemento e sen vinculación co territorio, esa sociedade pode manter vivo e transmitir o seu patrimonio? E esta pregunta é moi importante diante dos procesos de abandono e das transformacións física e social que está sufrindo o territorio. E, de alguna maneira, nos atopamos nunha situación na que é necesario casi achegar o patrimonio ás comunidades e as comunidades ao patrimonio, nesta bidireccionalidade. Entón, nese sentido, se definiron dous obxectivos: poñer os valores culturais e a súa salvagarda como un dos principios inspiradores das políticas públicas, no mesmo plano que estes aspectos que vos sinalaba, sociais, ambientais, a igualdade dos dereitos das persoas, a loita contra a discriminación, a accesibilidade universal. E o segundo, valorizar as distintas manifestacións culturais e patrimoniais existentes, tendo en consideración tamén as súas dimensións ecolóxicas, sociais e económicas, é dicir, non só a dimensión cultural. En relación con estes obxectivos, se detectaron unha serie de necesidades relacionadas co acceso da sociedade ao patrimonio, coa incorporación da herdanza ao desenvolvemento, é dicir, non situar, como se ven facendo habitualmente, as comunidades nunha especie de disyuntiva, de alternativa entre desenvolvemento e patrimonio, é dicir, onde hai que escoller, pois afastarnos de eso. E as recomendacións van na liña un pouco de dar protagonismo social e político ao patrimonio, contando coa educación formal, a educación non formal, a divulgación, e tamén coa colaboración de todos os axentes, non só co ámbito educativo ou ámbito patrimonial, sino coas organizacións sociais, ademais das administracións, universidades, etc. Este sería o primeiro ámbito de actuación desta liña de transversalidade. O segundo refírese ao patrimonio cultural na ordenación territorial e na planificación sectorial. E aquí topamos con outro mantra, que é o do enfoque integrado, que tamén aparece como principio esencial de todas as políticas públicas, en todos os instrumentos, directivas, recomendacións do ámbito europeo que a nosa normativa e legislación e a nosa actuación debería ter integrado. E este enfoque integrado aparece especialmente nos campos da ordenación do territorio, a enerxía, o medio ambiente, incluso nas políticas agrarias. E a que se refire este mantra? Pois a necesidade de armonizar as necesidades da economía e do desenvolvemento coa conservación do patrimonio cultural, é dicir, definir estrategias que definan os usos desexables e os non desexables no territorio e que limiten as repercusións negativas. E que nos atopamos con que estamos lonxe desta situación, porque a relación do patrimonio coas políticas territoriais, sectoriais, se realiza non desde a integración nin desde a armonía, senón desde aceptar que é inevitable o impacto e plantearse medidas para minoralo ou correxilo, pero nunca desde a integración.
Neste sentido, definimos 3 obxectivos: incorporar a salvagarda do patrimonio cultural de forma real e proactiva en todas as políticas sectoriais públicas que afecten o territorio, romper coa xestión dividida de patrimonio cultural, natural, patrimonio natural e paisaxe, implantar procedementos de participación pública para o deseño e desenvolvemento das políticas que teñan incidencia sobre o patrimonio cultural. E aquí se identificaron necesidades como a de identificar completa e rigorosamente o patrimonio cultural, revisar as normativas sectoriais dende esta perspectiva, porque se entendía que non respondían a este enfoque, implementar principios de cooperación e subsidiariedade e establecer procesos de conciliación dos valores contraditorios, valores patrimoniais, culturais e valores económicos, que sempre se plantean como valores contraditorios e é necesario conciliar esos valores e establecer mecanismos que o fagan posible. As recomendacións comprenden neste ámbito diversas accións para facer efectiva esa transversalidade e coordinar as políticas e as accións da xestión do patrimonio cultural, patrimonio natural e ordenación do territorio, e hai unha proposta singular que é a de creación no Parlamento de Galicia dunha comisión permanente transversal sobre patrimonio en todas as súas dimensións, é dicir, o patrimonio cultural na Comisión no Parlamento de Galicia é un dos elementos dos que trata a Comisión de Cultura, pero se consideraba desde as propostas da mesa que era interesante que se crease unha comisión que tuvese este carácter transversal no que relacionase a conservación do patrimonio, a súa protección con estas outras políticas públicas. O terceiro ámbito de actuación desta liña... Vamos a tener que ir un poquito más rápido. Sí. A terceira ámbito de actuación desta liña é o de redefinir a escala de xestión que ten como orixe o concepto de territorio patrimonial, no que responden conceptos como de paisaxe cultural e a idea de asumir a conservación do patrimonio no seu conxunto. Nos encontrábamos con que a Lei de Patrimonio Cultural recoñece as paisaxes culturais, sen embargo, a súa xestión sigue sendo a de un conxunto de fragmentos. E, por outro lado, que nin a legislación de ordenación do territorio nin a de paisaxe integran realmente este concepto de paisaxe cultural, senón que se limitan a unha concepción máis da paisaxe como percepción, desde esa perspectiva. Así que os obxectivos foron propostos son desenvolver unha nova cultura sobre o territorio en tanto elemento aglutinador e portador de valores culturais e garante da permanencia do patrimonio, mudar a visión do territorio considerando tamén patrimonio cun novo enfoque que permita xestionalo dunha forma integral. E aquí, as necesidades están planteadas desde que a xestión patrimonial ten que asumir a protección do patrimonio cultural nun territorio que é dinámico e está sometido a presións, é dicir, non é un territorio, unha foto fixa onde os bens están e van seguir estando, sino que hai unha transformación das relacións que se producen nese territorio que hai que asumir. E, ao mesmo tempo, que a xestión do territorio ten que asumir a dimensión patrimonial que non ten incorporada nin ten integrada. Ben, vou tratar de ser máis breve nos outros eixos temáticos. Con os obxectivos. Ben, o terceiro eixo temático que se planteou é o dos instrumentos legais. Temos en Galicia un enfoque xurídico de tutela conservacionista que se manifesta ou se expresa nunha lei de protección do patrimonio cultural, que é a Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, e nos atopábamos con que esta lei cada vez perde máis o seu protagonismo a favor de outras normas legais que ao mesmo tempo van modificando esta lei, ademais da perda de centralidade que xa comentaba antes, un pouco de administración con competencias en patrimonio cultural. Neste sentido, se definiron 3 ámbitos de actuación. Un, que é a necesidade de compasar a legislación e o desenvolvemento normativo que afecta ao patrimonio cultural. O segundo, a incorporación da planificación territorial integrada na legislación, definindo novas estrategias para novos patrimonios. E o terceiro, a incorporación da participación social na legislación de patrimonio.
Esta cuestión primeira de compasar a legislación e o desenvolvemento normativo que afecta ao patrimonio cultural é moi importante porque dende que entrou en vigor a Lei de Patrimonio Cultural no ano 2016, xa 5 anos de vixencia, non se acometeu o desenvolvemento regulamentario da lei, nin se desenvolveron os instrumentos que contempla, nin se rematou o proceso de limitación dos camiños de Santiago, nin se elaborou o plan integral, o plan territorial integrado de protección dos camiños, nin se elaborou o catálogo de patrimonio cultural, nin o censo, etc. E mentres, esa lei se foi modificando e se modificou afectando a aspectos da lei moi importantes, como o réxime xeral de protección dos bens catalogados, que se modificou a través da Lei de Renovación, Rehabilitación, Renovación e Rexeneración Urbana de Galicia, ou, por exemplo, se acaba de modificar o réxime que sometía a informe as actuacións sobre o territorio, os plans, programas e proxectos que afectaban o territorio, suprimindo ese informe que a Lei de Patrimonio Cultural exixía para identificar os bens culturais afectados por esas actuacións. Esta é unha disposición que acaba de entrar en vigor agora o 18 de marzo. E esta era un principio que xa viña da legislación anterior de patrimonio cultural. Ou, por exemplo, se aprobou un catálogo sustituto, en certa medida, do catálogo de patrimonio cultural de Galicia incorporado no Plan Básico Autonómico. Neste sentido, se definiron 3 obxectivos: consolidar a legislación para evitar a destrucción do patrimonio cultural, establecendo e mantendo un marco xurídico estable, coherente cos conceptos e criterios da regulación internacional, porque non se pode esquecer que o marco de protección do patrimonio cultural non pode apartarse de uns criterios internacionalmente e fundamentalmente no marco europeo que nos é obrigado incorporar e desenvolver na legislación os principios de integración da protección do patrimonio cultural nas políticas sectoriais, conservación integrada, o principio de subsidiariedade e a participación e corresponsabilidade social. E mellorar a trazabilidade procedimental, a transparencia da actuación administrativa e a avaliación normativa. O último dos ámbitos de actuación desta liña é o da planificación territorial, deste eixo, perdón, é o da planificación territorial integrada na legislación, novas estrategias para novos patrimonios. Bueno, isto incide novamente en que desde outras normativas se está non só modificando a legislación de patrimonio, sino producindo o que Carlos Amoedo denominou unha transversalidade invertida, donde son as políticas públicas, as outras políticas sectoriais, as que condicionan a política de patrimonio cultural, en vez do que vimos dicindo de que o patrimonio cultural se integre, a súa protección se integre nas outras políticas públicas. Ni siquiera legislacións protectoras como a legislación da paisaxe, temos recente o regulamento da Lei de Paisaxe de Galicia ou as directrices da paisaxe, son quen de integrar ou implementar ese principio de conservación integrada. O outro exemplo é a Lei de Ordenación do Territorio que se acaba de aprobar e acaba de entrar en vigor. Neste obxectivo se planteou a necesidade dunha revisión de todos esos instrumentos e se definiron como obxectivos adoptar medidas legislativas para establecer a tutela e enriquecimento do patrimonio cultural como principio básico e transversal nos instrumentos de planificación territorial e xestión ambiental con sustantividade propia dentro dos procedementos administrativos e que se teña en conta a súa protección integral tanto no deseño de todas as políticas públicas que afectan o territorio como no seu seguimento e execución. E establecer desde a legislación un réxime de competencias claras e instrumentos eficaces para garantir a transversalidade do patrimonio cultural nas políticas territoriais. O terceiro ámbito de actuación é o da participación social na legislación patrimonial. E este é outro mantra, porque a Lei de Patrimonio Cultural tamén recolle como un dos seus principios inspiradores a participación cidadá, malia que na súa exposición de motivos, malia que despois no seu articulado, no seu texto,
este principio inspirador non este desenvolto. E para impulsar a participación é necesario medidas legislativas que o fagan posible, e iso en todos os procesos, no proceso de identificación do patrimonio, no proceso de interpretación, protección, conservación, pero tamén hai que contemplar a participación financeira ou a reflexión crítica ou debate sobre as políticas patrimoniais que se están desenvolvendo. E esa participación ten que ser informada, é dicir, non é necesario, como planteaba antes Cristina, abrir un proceso teórico de información, senón que hai que incentivar esa participación a través da información, facilitando o acceso e o coñecemento do patrimonio cultural e dos procesos. Os obxectivos que se definiron son o de regular na legislación patrimonial as prácticas e mecanismos necesarios para desenvolver a participación cidadá na gobernanza do patrimonio cultural dende os procesos de identificación á xestión, establecer procedementos e mecanismos específicos de participación pública cando se lexisle ou se regulen materias sectoriais con incidencia sobre o patrimonio e a paisaxe cultural. Neste sentido, esta é unha proposta que non xurdiu directamente da mesa, tal como está formulada, a que vos vou comentar agora, pero si recolle ou coincide co sentido de varias das propostas que desde a mesa se desenvolveron, que é a de creación dunha rede de centros comarcais de asesoramento que se propuxo na mesa política, no que se trataría de crear unha rede que desde a Administración funcione para asesorar e apoiar as organizacións sociais, as comunidades, na participación nos procedementos legislativos, nos procedementos de deseño, aprobación das actuacións con incidencia sobre o territorio e que podan afectar o patrimonio cultural. É dicir, esta proposta recollía un pouco ou desenvolvía ou propoñía unha estrutura para coller varias das propostas que desde a mesa se plantearon. O cuarto eixo temático se denomina patrimonio cultural de custo a recurso, e é un pouco tratar deste enfoque de que o patrimonio cultural contén valores socioculturales que permiten á sociedade identificarse como colectivo, pero tamén ten valores económicos. E ás veces parece que estes valores económicos se apesan máis que os outros valores. E que a explotación sostible do patrimonio ten que ter en conta todos esos valores. Definíronse dous ámbitos de actuación. Un que é o patrimonio cultural no desenvolvemento sostible e o segundo ámbito, o patrimonio cultural como principal recurso turístico, ou así está considerado. En relación co patrimonio cultural no desenvolvemento sostible, a primeira idea é que a propia noción de patrimonio leva implícita a noción de sostibilidade, é dicir, o que facemos co patrimonio é herdar uns recursos do pasado, preservalos no presente e transmitilos ao futuro, e iso é a sostibilidade, E, por outro lado, que a contribución do patrimonio ao desenvolvemento hai que valoralo na súa integridade, non só en termos económicos, e cando se fai en termos económicos hai que avaliar todos os aspectos da súa contribución, pois todas as actividades relacionadas coa súa conservación, difusión e rehabilitación, e non só o turismo cultural, e non poñernos no risco de situacións como as que se planteou coa Lei de Renovación, Rehabilitación e Rexeneración Urbana, donde a consideración do patrimonio como un recurso é a que fixa os criterios para a súa protección e conservación. É dicir, como desde unha política sectorial se limita ou se condiciona a protección por criterios de carácter económico. Definíronse como obxectivos o de converter a protección do patrimonio cultural nunha actividade proactiva que teña por obxectivo principal a identificación, o recoñecemento e a difusión dos seus valores e que procure a súa posta a disposición da sociedade co obxecto de mellorar a calidade de vida das persoas e incorporar o patrimonio como recurso para o desenvolvemento sen facer da lóxica económica a base da súa protección e conservación.
Aquí hai un aspecto que me interesaría destacar das medidas, que é a idea de que é necesario compensar aos propietarios as limitacións e cargas con medidas de promoción e fomento e evitar un pouco o recurso á estrategia do abandono para posibilitar a ruína ou a sustitución de inmobles. É dicir, non se pode limitar as políticas a establecer unha tutela sin apoiar os que teñen realmente, os que lles trasladamos a responsabilidade da conservación do patrimonio. O segundo eixo de actuación desta liña e o último refírese ao patrimonio cultural como recurso turístico, como principal recurso turístico. E digo principal porque realmente en todos os documentos e estrategias do ámbito turístico ou do ámbito do desenvolvemento, o atractivo turístico do territorio se sitúa claramente no seu patrimonio natural, no patrimonio cultural, na paisaxe. Polo tanto, é imprescindible manter ese atractivo para que esa actividade turística ou ese valor turístico se manteña. Sin embargo, nesos documentos parece como que iso é algo que está aí e vai a estar per se eternamente, sin necesidade de ningún esforzo social, nin económico, nin das administracións. Pero hai que ter claro que tanto patrimonio natural como cultural como paisaxe son recursos non renovables e que a súa conservación está en mans de axentes distintos dos que o explotan como recurso. É dicir, hai unha explotación turística destos bens, da paisaxe, do patrimonio natural, do patrimonio cultural, pero a súa conservación non exerce que nos explota desde esta actividade turística, sino que a súa conservación está en mans de aqueles, como falábamos antes da actividade agraria, de aqueles que crearon ese paisaxe, ese patrimonio e das actividades que son as que o poden manter. Se propuxo desde esta liña dous obxectivos, un que é o de apartarse dun modelo de monocultivo turístico incompatible coa identidade cultural do territorio e que leva á desaparición do recurso turístico ou a súa deturpación creando realidades artificiais para mantelo, e o de seguir construindo paisaxe como expresión da memoria, salvaguardando a herdanza e a continuidade das actividades que soporta e que o conformaron como paisaxe. É dicir, se trataría dun turismo sostible no que ten que ser, para ser sostible, equitativo desde un punto de vista ético e social para as comunidades. É dicir, é necesario que as comunidades se beneficien da actividade económica que será a explotación turística e, polo tanto, esa actividade debería desenvolverse a nivel local combinando esa actividade turística coas estrategias locais de desenvolvemento e establecendo mecanismos de protección, de compensación e relacionámoslo co ámbito anterior polas restriccións e cargas que asumen as comunidades que manteñen ese patrimonio. Tamén é moi importante, aquí en Galicia especialmente, evitar que recursos para a salvagarda do patrimonio se dediquen a actividades centradas no turismo, é dicir, que fondos económicos, orzamentos que deberían ter como destino a protección e a conservación do patrimonio, finalmente se destinen a este tipo de actividades ou que as actuacións turísticas se limiten á sinalización, á publicitación dos bens, pero nunca incluyan recursos nin actuacións para a conservación e mantemento dos bens. E unha proposta importante que tamén a de que desde estas actividades e desde a protección do patrimonio é necesario desenvolver actuacións, actividades que o contextualicen e que non se limite a sinalar e mostrar os bens sin que haxa esa contextualización do seu significado. E, en relación, estamos en Santiago, a cuestión de equilibrar a oferta turística coa capacidade de carga dos sitios, que é un problema hoxe, fundamentalmente para os centros históricos e para algún outro espazo que ten que ser subsanado.
Ahora Cristina nos... Moi ben, pasamos xa é a última, a ver, esta sí, a liña 5, que unha vez que temos todo este percorrido de diferentes eixes temáticos, vale, alternativas da xestión patrimonial. E aí dividimos en tres fichas diferentes, tres ámbitos de actuación, que elementos son necesarios para un novo modelo de xestión, é dicir, ferramentas, métodos, enfoques e recursos materiais humanos. Salió o tema tamén antes para posibilitar isto. Un segundo ámbito, como superar a visión de que é a xestión institucional do patrimonio cultural como único modelo, ¿no? Como superar a visión destas burocracias institucionais patrimoniais. E o terceiro, o patrimonio cultural como eixo das políticas, en este caso de desenvolvemento rural. Logo trataremos, porque moitas das achegas eran concretamente para a cuestión do abandono dos espacios rurais. Esta liña en xeral parte de unha concepción de que esta xestión patrimonial baseada nas burocracias deste réxime patrimonial con unha estructura dividida en categorías patrimoniales compartimentalizadas tal e como tenemos as ferramentas actuais, non é compatible estructuralmente falando con un enfoque holístico, con un enfoque como na charla anterior tivemos. Entón, para isto, nesta primeira ámbito, os obxectivos serán definir unha estrategia de xestión intersectorial do patrimonio. Deixadme decir unha cosa, todas estas, o público que tiñamos en mente son moitos da xestión, pero sobre todo os partidos políticos, que de feito xa o presentamos, para que podan elaborar programas políticos concretos e que usen e utilicen todo isto. Entón, precisamente nesta mesa, a linguaxe e todas as achegas ten que ver moito con isto. Volvo aos obxectivos. Definir unha estrategia de xestión intersectorial do patrimonio cultural que permite desenvolver as liñas de actuación prioritarias que demandan a nivel europeo unha xestión descendente e participada, unha xestión do patrimonio cultural e natural integrada e unificada coa de paisaxe e coordinada coa xestión territorial. Segundo, xerar as ferramentas, métodos, enfoques e recursos que permitan desenvolver a estrategia de xestión intersectorial do patrimonio cultural galego. E terceiro, desenvolver un modelo de financiamento público. Tamén salió onte, que impuestos pagarían todo isto ou como financiarlo, público e privado, que permita asumir as necesidades de identificación, conservación e toda a cadena de valor do patrimonio. A segunda dos ámbitos de actuación dentro desas alternativas ten que ver con superar a xestión meramente institucional do patrimonio cultural. Os obxectivos serían recoñecer, primeiro, dende as instancias políticas e administrativas a responsabilidade compartida, a corresponsabilidade coa sociedade en xeral e coas comunidades locais en particular, no recoñecemento do patrimonio na súa diversidade de expresión, materiais e inmateriais como parte do seu entorno diario. E segundo, fomentar a implicación individual ou colectiva dos cidadáns dende os procesos, aquí outra vez, toda a cadena de valor, a cadea de valor do patrimonio. E por último, o terceiro ámbito de actuación, redirixo aquí para logo as medidas concretas, porque non quero deixar sin tempo para o debate. O terceiro ámbito de actuación sería o patrimonio cultural como eixo das políticas de desenvolvemento rural. Na mesa é que salió en repetidas das fichas esta temática, por iso foi a decisión de crear un ámbito de actuación concreto, con dous obxectivos: integrar os aspectos sociais, culturais e naturais nas dinámicas de desenvolvemento local
sen contabilizar únicamente os valores desde un punto de vista económico ou turístico, o mesmo que salió na conferencia anterior. E segundo, promover o desenvolvemento económico multifuncional coa promoción de diversos sectores económicos, ademais do turismo, que, ademais de xerar emprego e renda no territorio onde se realiza, debe promover o desenvolvemento local e protexer os recursos naturais e culturais que conforman a súa base. Disculpade que nesta última foi moi rápida, pero temos 45 minutos agora para entrar máis de cheo no debate, tanto e animo especialmente a toda a xente, porque logo por fora nos mandachedes moitas mensaxes que estades aí, entón, por favor, usade o chat, porque sí que hoxe se resolvieron todos os problemas, entón, a ver se conseguimos, coa esta comunidade imaginada ao outro lado das cámaras, facer un debate desta temática. Vou a pedir a Pepe Castillo que se una a nós na mesa. E temos agora 45 minutos, penso que temos tempo suficiente para tranquilamente entrar. Cada unha destas liñas ten un desenvolvemento, por unha parte, da contextualización de por qué, dos obxectivos o que nos centramos, pero logo as necesidades concretas que por qué chegamos a detectar ese ámbito de actuación, e logo unhas recomendaciones que en algúns casos son, entre 5 e 12, que tendremos que ver como reducirlas, as recomendacións, a listaxe. Dou paso ahora ao debate, vamos a intentar vencellar a conferencia que está tan unida á temática desta mesa da primeira parte da mañá, co contido. Vou comentar antes, se non te importa, unha cuestión importante sobre a metodoloxía, que xa comentou Cris, pero me gustaría facer fincapé nesto. O traballo de todos os membros da mesa produciu unha serie de materiais, textos. Algúns desos foron convertidos en fichas con un formato semellante ao que ten agora a mesa. E o que era moi importante é que, incluso naqueles que converteron os seus textos iniciais en fichas, apreciamos que nos propios textos había moita máis proposta, moita máis diagnose da que moitas veces as propias fichas que eles redactaran traslucían. Que pasa? Que moitas veces esas propostas non estaban formuladas como tais, estaban formuladas desde a carencia, as necesidades, a ausencia de determinados elementos. Entón, ese esforzo que se fixo en, por así decirlo, usando o termo que usou Cris, de construir esos textos para despois construir outro, foi moi interesante, porque incluso moitas veces os propios autores que converteran o seu propio texto en ficha estaban deixándose atrás cuestións que eles mesmos tiñan plasmado. Entón, o resultado que está neste documento procede das súas achegas, é dicir, é unha especie de todo zume que fomos capaces de producir con esas laranxas. É dicir, sorprendentemente, incluso para nós, para min, desde logo, e creo que para Cristina, o zume que produciron esas laranxas foi moito máis do que parecía que contiñan nun primeiro momento. Entón, neste sentido, eu quero agradecer especialmente o traballo que todos os membros da mesa fixeron por darnos todas esas laranxas capaces de producir este zume tan de calidade e cantidade, por volver a un tema que comentamos onte na mesa, non todo é cuantitativo, eso de cantidade e calidade. Moitas grazas. Empezamos. Sí. Yo quería hacer una intervención, si me permitís. Sí. Bueno,
Bueno, empezaba mi intervención felicitándolos por el trabajo y por las propuestas que habéis hecho. La verdad que me las he leído muy detenidamente, con muchas anotaciones de muchas cosas. Y la verdad que, en fin, hay muchas cuestiones a comentar. Por señalar algunas cuestiones concretas, porque son todas además de mucho calado, porque al final de lo que se está hablando en el documento es de cuál es el modelo de tutela, los instrumentos, en fin, estáis planteando cómo tiene que ser la esencia de cómo afrontar esa tutela. Sobre eso yo de manera general quería comentar algunas cuestiones, ¿no? En primer lugar, que no sé, a veces hemos aceptado como válida una premisa, ¿no?, que se nos está trasladando desde otro ámbito de la cultura, del patrimonio, y es que no es válido ya nuestro sistema de tutela y de protección, está invalidado y necesitamos modificarlo, cambiarlo. Y al final eso es también un modelo que en la mayoría de los casos, como vosotros habéis señalado, no se ha desarrollado ni se ha aplicado con unos reglamentos que deberían. Aquí vosotros no tenéis reglamento, nosotros en Andalucía tenemos una ley del 2007 con un reglamento de una ley de 1991, el reglamento de 1995. ¿Cómo va a haber un reglamento de 1995 y una ley del 2007? Con lo cual no se ha profundizado en todos los instrumentos, en todas las acciones, en el ámbito de la participación, la vinculación con otros instrumentos. Es decir, falta desarrollar los fundamentos de la tutela, y entonces a veces nosotros hemos entrado en ese juego, que es un juego interesado, en el cual al final se ha impuesto. Hay una expresión que hacéis que en el documento que me ha gustado mucho, que dice: en el fondo es, en fin, el sistema capitalista el culpable de la destrucción del patrimonio histórico. Pues algo así, es decir, se ha impuesto socialmente, institucionalmente, que el patrimonio genera riqueza a través de la actividad turística, o no es válida esa tutela, esa protección, no es sostenible, y además en algo que además a mí me parece muy preocupante, que es el hecho de que hay que compensar al propietario. Aquí hay diferencia dos cosas. La propuesta que vosotros hacéis de compensar, ahora veréis por dónde voy, que me parece muy interesante y necesaria, y otra cosa es la idea general de que parece como ilegítimo la intromisión de las limitaciones de propiedad a un propietario de un bien cultural, parecen ilegítimas, y que como son ilegítimas hay que compensarlas con algo, ¿no?, económicamente, o que se encargue la administración de los costes que eso supone. Y a mí me parece que se ha trasladado al ámbito cultural una especie de excepcionalidad en cuanto al cumplimiento de la finalidad social de la propiedad, que es lo que aparece recogida en nuestra Constitución. Y yo a mis alumnos de Historia del Arte siempre les explico el derecho de propiedad privada en el ámbito del patrimonio cultural con un ejemplo un poco estúpido, pero que es muy efectivo, que es cuando subieron los huevos, que subieron mucho el precio de los huevos. ¿Y por qué subieron mucho? Porque hubo una normativa europea que con el bienestar animal impuso que las granjas tenían que estar, las gallinas tenían que estar con una separación determinada, y eso obligó a los granjeros a cambiar a hacer una inversión que al final acabó repercutiendo en los huevos. Lo que quiero decir es que todas las propiedades en el ámbito medioambiental, en el ámbito urbanístico, tienen unas condicionantes desde el punto de vista por el interés social que cumple, que algunas se pueden compensar, otras no, y que supone que forma parte de la evolución y de los gastos que hay que hacer. Entonces eso no lo hemos asumido en el ámbito del patrimonio cultural, le hemos dado como ilegítimo que se pongan unas limitaciones, y esas limitaciones que son ilegítimas, pues hay que compensarlas de alguna manera. No, son legítimas, que se prohíba, se impide, se limite la destrucción o la alteración inadecuada, es una actuación legítima de la administración pública en favor del derecho de la colectividad y del interés general que hay en los bienes. Otra cosa diferente es que lo que genera el patrimonio, que efectivamente al final nos vamos a los territorios, nos vamos a las ciudades, quien genera toda la actividad económica es ese patrimonio. Ese patrimonio
requiere y exige que revierta directamente en los propietarios, en la sociedad, en el lugar y se invierta en el objeto patrimonial, no en esas actuaciones que alrededor de impulso, señalización, alojamiento. No, vamos a invertir en el recurso, en el objeto patrimonial, que es el que genera. A veces se nos olvida eso en ese sentido, ¿no? Entonces, eso es lo primero, que el sistema de tutela es un sistema validado por organismos internacionales, por los principios. Vamos a desarrollarlo, a mejorarlo, pero desde esa perspectiva, no invalidándolo. Otra cosa es que hay que mejorarlo, desarrollarlo, avanzarlo. Pero si lo invalidamos, caemos en su discurso, ¿no? De que al final... porque además, ¿qué es lo que está pasando? Hay una regresión actual. Conceptualmente estamos todos muy avanzados en temas de territorio, paisaje y todo eso, pero a nivel de práctica administrativa patrimonial hay una regresión absoluta de descapitalización de los medios humanos técnicos en el ámbito de la cultura, la actuación, y además vosotros lo señaláis, en fin, la asunción de competencias inadecuadas y legítimas por parte de urbanismo, por parte de turismo, por parte de medio ambiente sobre el ámbito del patrimonio. En fin, todo se está concentrando, los recursos, las actuaciones en aquellos grandes monumentos que generan la atracción turística, en los grandes acontecimientos, una especie como de regresión al pasado, pero no en los principios, en los presupuestos, ni siquiera en la normativa, sino en la práctica administrativa, y eso lo estamos como aceptando, y al final estamos asumiendo ese discurso, y eso a nosotros nos va a obligar a modificar, a cambiar todo el sistema tutelar hacia una cosa que no sabemos realmente hacia dónde irá. Y eso me lleva al tema de la transversalidad. ¿Cómo tiene que ser esa transversalidad, ¿no? Que es lo que era el objeto de la atención a... Pues a mí eso es de las cosas que más me preocupa. ¿Cómo se hace esa transversalidad? Y me preocupa, primero, en una cuestión. A veces es un término muy necesario, pero también peligroso. Pienso, por ejemplo, en el ámbito educativo y en los contenidos transversales que están en la asignatura. Antes empezó todo el tema medioambiental, luego la cuestión de género, ahora está la cuestión de la memoria histórica. Y eso al final se diluye en los principios, que son muy importantes y tienen que estar en todos lados, pero pierde contenido operativo. No hay una asignatura que se dedique al tema este. Pues en este caso es lo mismo. Tienen que estar presentes en todos los ordenamientos, pero ¿cómo se hace esa transversalidad? Yo ahí soy muy radical. Creo en la legislación y el instrumento del patrimonio cultural. Por lo tanto, tiene que ser el patrimonio cultural el que determine, el que establezca, el que desde la jerarquía normativa determine cómo se hace la correlación y la interrelación con el resto de instrumentos. Y para eso, ¿qué necesitamos? Necesitamos una catalogo, que vosotros lo decís, el censo, la importancia, porque entiendo que el censo es, tampoco no conozco muy bien la normativa, están todos los BIC, todos los catálogos, ¿no? Y todos los... No, hay... Están los BIC, está y luego el censo. O censo é unha categoría na que se una especie de tercera categoría, ¿no? Que poderían ser protegidos, pero non contan con protección. Vale. En todo caso, la catalogación amplia, extensa, es decir, eso para mí es el instrumento fundamental. Catalogación que tiene que hacerse desde el ámbito de cultura, del patrimonio cultural, con profesionales, en fin, con dotación de medios. ¿Para qué? Para que luego el resto de políticas medioambientales, políticas urbanísticas, de los instrumentos, etcétera, tengan ya presente, cuando hay cualquier estudio de impacto ambiental, de tal, al final, ¿cómo conseguimos que las otras políticas consideren los elementos patrimoniales? Porque ya están definidos, catalogados, formalizados, desde la perspectiva que es su naturaleza, que es la de la perspectiva del patrimonio cultural. Eso no quiere decir que en los planes urbanísticos no incorporen bien a través de sus catálogos, que los planes territoriales incorporen bien a través de sus catálogos, pero a partir de directrices que establezca cultura. Ahí la capacidad de tutela, de control, de decir, desde el patrimonio cultural, yo ahí soy muy radical. Tiene que ser desde esa perspectiva si queremos que al final acabe teniendo una dimensión territorial y que acabe afectando a los otros instrumentos. Luego los otros instrumentos tienen que hacerse de manera interrelacionada y yo creo que es de desarrollo respecto a lo que determine la legislación patrimonial. Si estamos hablando de patrimonio cultural, vamos a hacerlo desde la legislación. Eso no quiere decir
que todo sea desde la Administración del Patrimonio Cultural, pero sí que determine y que controle cómo se hacen los catálogos de los planes especiales, de los planes territoriales, que tengan que pasar su aprobación en aquellos ámbitos que haya elementos protegidos. Creo que es la única manera de hacer efectiva esa relación con los otros ámbitos, esa transversalidad de la que, en fin, estáis hablando, que me parece muy importante, pero que yo lo haría desde ese punto de vista. Y luego, profesionales, en todos los ámbitos. A mí me preocupa el desconocimiento tan enorme que hay de materia de patrimonio cultural en ayuntamientos, en otras administraciones, en agricultura, en medio ambiente. No es comparable, por ejemplo, casi todas las administraciones tienen conocimientos los técnicos en temas medioambientales, en temas urbanísticos, pero en temas patrimoniales el desconocimiento es absoluto. Y eso es por lo primero que habría que empezar, formando esos técnicos o creando técnicos de patrimonio en otras administraciones para que realmente se entienda la protección desde la perspectiva del patrimonio cultural. Esa es la manera que yo entiendo, veo, que debería desarrollarse sobre el territorio, sobre la transversalidad, en otro instrumento, esa acción tutelar de patrimonio cultural. Vale. Perdona que me... No, porque tocaches temas moi trascendentales. Quería facer unha pequena puntualización, Teresa tamén. Favor... Sí, empeza ti. Vale, xa abrimos, porque tocaches tres pilares que, de feito, son bloques que se... sí que quería puntualizar. O punto de partida non é cuestionar o sistema de salvaguarda de tutela actual. O punto de partida é a constatación de que las burocracias patrimoniales, tal e como se están empleando ahora mismo en Galicia, na actualidade, consisten en unha elaboración de expedientes e a maquinaria se ha reducido a dar respuesta sin tener unha dirección de hacia onde. Entón, non é o sistema de tutela, sino a constatación de que o réximen patrimonial... De la práctica tutelar, de la gestión, é lo que está fallando, efectivamente. Está fallando. Entón, a diagnose da mesa é a partir desa constatación. Entón, que probablemente tes moitísima razón. Non é crear unha legislación ou tal, sino, e ayer Román tamén, es liderazgo dentro das estructuras, que o presupuesto en Galicia de patrimonio é o 0,02%. 0,02%, porque todo va a turismo. Entón, non é quitar de un sitio para... Pero, evidentemente, non podemos seguir así. Entón, é unha cousa. Logo, sobre a transversalidade, completamente de acordo, que é a cuestión sobre políticas de xénero e tal, que a desaparición, a transversalidade moitas veces leva consigo atrás. Teresa tamén quere unha puntualización moi concreta. Concordo contigo no risco de que o sistema de tutela se este cuestionando, non? Pero, de feito, a propia deriva que ten seguido o sistema de tutela nesta burocratización, que se ten convertido prácticamente na xeración que comentaba Cristina, de expedientes administrativos, autorizacións, outros procedimentos, esa deriva desborda o sistema de tutela e fai que o propio sistema se rechace, porque se considera que a donde imos con esta situación de patrimonio desde os outros sectores e das políticas, e en Galicia temos un claro mostra deso en todas as modificacións legislativas que se dirixen a eliminar a tutela patrimonial coa excusa de que hai que simplificar procedementos, de evitar interferencias, porque eso impide, ralentiza, non axuda, non? Entón, esa é unha cuestión. A outra é que, evidentemente, está claro a función social da propiedade, eso é innegable, e o dereito que ten a sociedade a establecer limitacións sobre o dereito de propiedade para a protección do patrimonio ou por outras cuestións, pero nos preocupa que as medidas de fomento vayan dirixidas sempre a fomentar a actividade turística, a fomentar a sinalización, e nunca vayan dirixidas a fomentar ou a apoiar ou a colaborar a conservación, a protección, o coñecemento do patrimonio. E en relación coa transversalidade, interesábame
resaltar, e está no texto da mesa e aparece citado nel, unha cuestión que é como, efectivamente, moitas veces tamén este mantra da transversalidade se usa para esquivar a responsabilidade da tutela patrimonial. É dicir, na nosa legislación de patrimonio cultural se atribuye a uns instrumentos de ordenación do territorio a protección, pois, por exemplo, dos Camiños de Santiago, das paisaxes culturais, con unha definición moi limitada dos contidos que ten que ter esos instrumentos, porque se traslada á legislación de ordenación do territorio e unha maneira de decir, buf, que complicado é isto, xa veremos como se fai e que o fagan e utilizamos, bueno, que o definan outros, non? Non é que esos instrumentos non nos vai a aprobar ou a participar na súa elaboración a administración que ten a competencia na tutela, pero a súa definición desde a legislación de patrimonio é tan escasa e se remite á legislación de ordenación do territorio. Por outro lado, a legislación de ordenación do territorio isto non vai comigo, isto é de patrimonio, isto é sectorial, non nos compete, e de alguma maneira queda todo aí nun limbo que é unha maneira de esquivar, non? É dicir, temos unha paisaxe cultural declarada, a súa ordenación require a elaboración dun plan territorial integrado de protección desa paisaxe, non se sabe como vai ser ese instrumento, que contidos reales vai ter, como se vai tramitar, e mentras todo está aí nunha especie de limbo, non? Bueno, eso era... non sei quen tiña ahora pedida a palabra. Do chat temos... Sí, querías ti puntualizar algo, Pepe? Sí, es que la clave de la interrelación es que está tan establecida desde la Carta de Patrimonio Arquitectónico de 1975 con la conservación integrada. La ley de 1985 que habla, cuando se declara un conjunto histórico se desarrolla un plan especial de protección que será tutelado y controlado y remitiendo. Es decir, están ya tan fijadas, que es lo que cuando lleva uno mucho tiempo analizando la historia de la tutela, están tan establecidas ya, tan asentados los principios básicos de interrelación, que a mí a veces me preocupa que cuando volvemos a replantearnos otra vez, al final lo que estamos es legitimando eso. Es decir, si lo tenemos muy claro, es decir, en este caso, estamos hablando de un espacio cultural, territorial o lo que sea, quien tiene que hacer es decir, el reconocimiento patrimonial es el ámbito del que procede la Administración. ¿Por qué? Porque el patrimonio, es decir, desde el patrimonio cultural entendemos cuál es ese ámbito en su integridad, con todos sus elementos, con todos sus componentes. Definimos ese espacio y luego ya utilizamos aquellos instrumentos que son más adecuados. Por supuesto, tienen que ser aquellos instrumentos que ordenan ese territorio, tienen que ser los instrumentos urbanísticos, tienen que ser los instrumentos territoriales, tienen que estar vinculados con la legislación ambiental, tienen que estar con la legislación agraria, pero esa legislación tiene que adaptarse, adecuarse a la legislación patrimonial, a las exigencias patrimoniales. Si el valor que hemos identificado en la declaración de un paisaje es una variedad local o una forma de cultivo de una terraza, la normativa de aplicación y desarrollo del instrumento tendrá que desarrollar eso que estoy determinando como que tiene valor, igual que en un conjunto histórico. Si yo he determinado que esta alineación de la calle, ese es un valor fundamental en esa estructura urbana, el instrumento urbanístico que lo desarrolle tendrá que respetar que las alineaciones no se modifican y que, por lo tanto, tendré que desarrollar otro tipo de actividades o de funciones. Pues en este caso es lo mismo. Esa es la interrelación. El problema es que no se está dotando a la Administración con recursos suficientes, con capacidad, con legitimidad social, que es lo que a mí más me preocupa. Se está deslegitimando la tutela del patrimonio cultural, la imposición de limitación y de control al patrimonio cultural. Y es solo ahí cuando hablamos de se ha limitado, se ha controlado, se ha tal, esto es impositivo, esto es restrictivo, esto es... Lo es en todos los ámbitos, lo es cuando tengo un coche, que no puedo circular, que tengo que pedir el seguro de no sé qué, que tengo que tener no sé cuántas cosas. Cuando construyo una casa, tengo muchas limitaciones. Cualquier comerciante tiene muchas limitaciones, restricciones, pedir permiso, tiene que autorizar el ayuntamiento. Parece que solo en el patrimonio cultural es cuando esas limitaciones son restricciones, imposiciones. Esa excepción cultural en el funcionamiento de la propiedad, de la dimensión social de la propiedad, es lo que a mí me preocupa porque está deslegitimando las actividades de tutela. Y al final, lo que yo percibo, y sobre todo en el territorio,
cada ámbito administrativo se está ocupando de la dimensión patrimonial. Urbanismo de lo suyo, agricultura de lo suyo, lo medioambiental con los espacios patrimoniales que hay dentro de lo ambiental, lo territorial con los elementos territoriales. Cultura se está reduciendo ¿a qué? A los grandes monumentos, que tiene que ver con el turismo, y volvemos otra vez al siglo XIX. Y entonces estamos en un proceso de regresión y todo lo que hablamos, decimos, de patrimonio cultural, territorio, todos los avances que se han producido, no sirven para nada. No sirven para nada porque al final sobre la práctica, porque desde medio ambiente o desde agricultura, ¿qué tipo de reconocimiento van a hacer de la agrícola? Aquellas cosas que sean, yo qué sé, muy excepcionales, muy periféricas, que puedan hacer, no. La política agraria, por ejemplo, la PAC, tendría que tener en Europa, en eso nosotros estamos peleando, desde luego los sistemas históricos de riego tienen que estar protegidos, no se puede meter en la misma política del agua. Eso es absolutamente fundamental, pero eso es porque desde cultura se le debería decir, mire, esto tiene un valor patrimonial y por lo tanto usted, política agraria europea, tiene que adaptarse a lo mismo que se adapta a la exigencia de protección del medio ambiente. Y ahí, para mí siempre la guía es el medio ambiente. ¿Qué se ha conseguido con el medio ambiente? Gran protección de espacios naturales, y es desde medio ambiente donde se ponen las restricciones al resto de políticas. Si dejamos que el medio ambiente se proteja desde la política agraria, desde la política urbanística, desde la política sectorial, bueno, no se tendríamos un medio ambiente completamente desprotegido. Entonces, interrelación, transversalidad, pero desde la prevalencia del patrimonio cultural, pero no porque queramos poner una ley sobre otra, sino porque estamos hablando de un objeto patrimonial. Otra cosa que consideremos que eso no es patrimonio, y que el patrimonio solamente son los grandes monumentos y tal, pero es que eso no es así, y estamos todos convencidos de que eso no es así. Pero la cuestión es, como el ejemplo que puso Teresa, es que se acaba de aprobar una ley que dice que ya no hay que pedir... Mira, entonces, a mí me parece eso, en Andalucía ha sucedido exactamente lo mismo. Y me parece es, de las cosas más graves que se han preocupante. producido en esto. Y ahí, ¿quién ha protestado contra eso? Esa Pues es la cuestión. Aquí se ha protestado. Aquí, en Galicia, o que temos, porque hai xente aquí da rede de patrimonio, unha actividade asociativa reivindicativa impresionante, con unha capacidade de movilización. O Consello da Cultura Galega está sendo tamén uno dos pilares desas reivindicacións. E, pola contra, un desequilibrio completo dentro das estructuras creadas. Entón, se están aprobando leis que derogan de facto, non derogan, a ver, que temos xuristas aquí, pero na aplicación a lei, temos unha lei moi noviña, é 2016, de patrimonio, e agora fai canto, un mes, 25 de febreiro, non é necesario, cando a lei de patrimonio di que é necesario. E non só decía o día a lei do 2016, é que a lei anterior xa establecía ese mesmo tipo de controis. As directrices de ordenación do territorio contemplan a necesidade de que as actuacións sobre o territorio identifiquen o patrimonio cultural que poida existir no ámbito que non este protegido. É dicir, hai todo un proceso asentado deste control desde a Administración de Patrimonio destas actuacións que de pronto se borra coa excusa, coa xustificación de que é necesario unha simplificación dos procedementos, facilitar a reactivación económica, e iso, o que eu comentaba antes, un pouco se provoca ao mesmo tempo creando unha sobrecarga burocrática sobre a Administración de Patrimonio que sirve despois como excusa para apoyar estas... Pero claro, sobrecarga porque no se dota de personal, porque, por ejemplo, yo siempre pienso en Hacienda, el control que tiene Hacienda de todos los ciudadanos, que todos los movimientos que hacemos está absolutamente... ¿Por qué tiene ese control? Porque tiene unos medios adecuados a lo que está gestionando. Pero en el ámbito de la cultura, desde hace mucho tiempo, eso se vio que no. Es decir, y lo que se está haciendo es... Bueno, pues creando nuevas figuras, nuevos tal, con los mismos tipos de medios. Si nosotros cuando estábamos con lo de La Vega íbamos a cultura con los técnicos que al final son pues, colegas que entienden eso, y decía, Pepe, pero si estamos completamente de acuerdo, si la figura de zona patrimonial está pensada prácticamente para la Vega de Granada, pero ¿ves cuántos estamos aquí? Estamos 3 personas. ¿Tú crees que un territorio de 20.000 hectáreas con no sé cuántos planes podemos gestionarlo en esto? ¿Has visto que la Consejería de Cultura vaya a dotar, crear una oficina técnica con personal? No. Pues entonces, ¿qué te tenemos que decir? No podemos declarar esto zona patrimonial. No podemos hacerlo porque no podemos abordarlo. Y es una cuestión de
de mal planteamiento, de que no funcionan los instrumentos. No, es de falta de dotación de la Administración, que la Administración está por outra vía. Non só de... A ver, concordo completamente que non necesitamos unha nova lei porque non significa nada desenvolver reglamentos, pero sobre todo, onte Román Fernández Vaca apuntaba como conseguir esa autoridade dentro. Tamén necesitamos liderazgos dentro das administracións que reclamen eso. O sea, necesitamos un equivalente da rede de patrimonio no activismo cidadán dentro das institucións. Queremos, necesitamos persoas dentro da política facendo a execución e logo dentro das administracións liderando isto. Ata que non ten... Eso es muy importante, pero eso nos lleva además al tema de la organización ciudadana de defensa, que además a mí es un tema que me interesa y preocupa mucho y que no hemos conseguido articular y que tiene que ver con cómo se difunde, cómo se conciencia sobre temas patrimoniales desde la escuela, porque al final incidimos en el patrimonio simplemente como objetos históricos, que estudiamos como si estudiáramos historia del arte, y no lo estudiamos nunca como bienes de carácter colectivo, los derechos que tenemos los ciudadanos, las obligaciones que tienen los propietarios, ya no solamente por las posibilidades que tienen, en fin, de generar identidad local, sino lo que supone eso de derechos y de reclamación de algo que es colectivo, porque al final el problema que tiene el patrimonio cultural frente a lo medioambiental es que en la práctica son bienes privados y la defensa de algo privado, porque las casas, los conjuntos históricos, lo tal, pues al final son propietarios privados. ¿Y cómo voy a defender yo colectivamente algo que es privado para el beneficio de algo privado? Porque no se entiende cuáles son los derechos colectivos que hay en relación al patrimonio. Y eso genera yo que soy de historia del arte, siempre le digo a mis alumnos, hay que ver que cuando de jóvenes, en fin, os motiváis para hacer una defensa, os vais, yo que sé, os conmueve más un pato lleno de petróleo que un edificio cayéndose o deteriorándose, porque no hemos sabido trasladar qué tipo de valores hay relacionados con nuestro, no sé, con nuestra forma de vida, con nuestro, en fin, territorio, con nuestra cultura, y ahí falta eso. Entonces eso se traslada. Yo también he tenido cierta participación política y en movimientos, en fin, alternativos, podemos decir. Y lo patrimonial, yo intentaba colar lo patrimonial y nunca lo patrimonial acababa. Parecía una cosa elitista, una cosa... Y yo le daba la dimensión social, además relacionada con el tema del 15M, de todos los desahucios y tal, en los centros históricos. No, al final el patrimonio no. Y lo digo por lo del liderazgo político. Resulta muy difícil, a no ser que sea el tema del turismo. Y entonces, como el tema del turismo no está en cultura, sino que está en turismo, al final el ámbito del patrimonio cultural en que se queda en esa autorización administrativa para la autorización de obras de las más importantes. Entonces ahí tenemos que hacer, en fin, mucho, ¿no? En todo ese proceso, ¿no? No sé Teníamos una pregunta. Y Fran tamén aí, Carlos. Máis que pregunta, tamén un pouco por partillar algunha reflexión con Pepe, con Cristina e con Teresa, con todos os presentes, porque eu creo que o traballo que se fixo na mesa é un traballo moi difícil e moi ben sucedido, a pesar da dificultade que había para poñernos a todos, a apañar as laranxas da laranxeira e poñer o exprimidor a funcionar, non? Porque a verdade é que cada un, nesas miradas transversais, cada un ven da súa casa particular, da súa cosmovisión, e mesmo así se foi capaz de construir un discurso bastante coherente, tanto de diagnose como de propostas, non? Porque é o difícil perante esta situación, que eu coincido perfectamente con Pepe, que é de enorme regresión, que é gravísima, ademais, e que probablemente non nos damos conta da súa gravedade, porque é unha bomba de reloxería que vai
que non estoupa así, boom, non? Sino que é moito máis subterránea, pero é enormemente grave. E hai que ser propositivos mesmo así, non? Pero casi antes de enfatizar as propostas, que o fixestes moi ben con este resumo que fixestes, eu creo que tamén hai algúns datos novos que fan máis pertinente aínda un esforzo de diagnose do punto tan grave no que estamos. O 6 de abril festexábamos, ou non sei se festexábamos ou facíamos un funeral ao noso Estatuto de Autonomía do ano 81. 40 anos levamos de autonomía, de xestión propia da nosa identidade, das políticas públicas e de todo isto, e o balance non pode ser, en materia de protección do patrimonio cultural, non pode ser satisfactorio. Porque xa no propio 81, pois empezamos a facer o proceso de transferencia das competencias, construímos un modelo de xestión patrimonial moi mimético do que había no Estado, como outras comunidades autónomas tamén, non? Deses 40 anos, pois 34 deles foron liderados polo Partido Popular, nunha visión moi, si se quere, regionalista, moi primeiro liberal e agora neoliberal do que é o patrimonio cultural, e a relación da tutela do patrimonio cultural con esas outras políticas transversais das que tanto falamos, pero que realmente son as que manexan e lideran a política pública no seu conxunto. Levamos así moitos anos, a pesar das parénteses breves do tripartito no ano 87 e do bipartito no ano 2005-2009, pequenas parénteses que non foron quen de cambiar realmente a inercia de todos os procesos que se viñan desenvolvendo, non? En estes últimos anos, pois, que eu contabilicei 4 ou 5 modificacións da lei 5-2016, unha lei que acababa apenas de saír e que leva moitas modificacións, e todas máis ou menos coa mesma filosofía de simplificar aparentemente, racionalizar aparentemente e favorecer a realización de negocios, el doing business, que é o que chaman agora na Xunta de Galicia a isto, a oficina doing business que xa montaron aí hai pouco. E esa tendencia de fondo de facer máis discrecional as determinacións de patrimonio cultural, de relativizar a imposición de medidas correctoras cando se fan proxectos ou plans, de algún xeito banalizar a protección do patrimonio cultural, porque se dá a prioridade ao desarrollo capitalista, ou non o queiramos, ainda que o podamos expresar de outra maneira, pero no fondo sigue sendo isto desde hai 60 anos. E pouco a pouco o patrimonio herdado vaise perdendo. Perdeuse moito patrimonio construído, vaise perdendo identidade cultural, vanse perdendo as tradicións e os oficios propios do noso mundo agrario que nos fixo así durante séculos de anos até os anos 60, que foi cando se produce o take-off capitalista, e empezamos a emigrar das aldeas ás cidades e a cambiar, a adaptarnos a outro modo de vida. A min preocúpame moito que agora este proceso que viñamos desenvolvendo se vai agravar nesta legislatura nunha nova maioría absoluta do Partido Popular, porque vai coincidir con unha nova legitimación do desenvolvemento capitalista que nos trae o mundo da pospandemia. E está sendo un auténtico festival observar como se está construindo a saída da pandemia en termos de reactivación económica, os fondos de Generation, este festín que está colocando a todo o mundo, sobre todo as empresas, cos dentes afiados, e que non creo que vai a ser, algúns pensaban tamén que despois da crise de 2008 que o capitalismo se iba a reformar a sí mismo, e isto non é así. Subiron unha octava a tonalidade e seguiron para adiante. E isto a mí me dá a sensación de que o capitalismo verde este que se nos quere instalar pola vía de Bruselas
pois vai a beneficiar as empresas de sempre, o que pasa que van pintar de verde, como pintaron no seu día os eólicos ali no camiño de Santiago e Muxía, mimetizarán as empresas, pero ao final vai haber unha enorme presión sobre o territorio, sobre os elementos patrimoniais que todavía nos quedan para que eso sexa transformado e se siga tirando para adiante, non? E ese proceso, bueno, pois agora estamos tendo unha expansión dos proxectos eólicos que se están tramitando e que deron lugar á constitución dunha subcomisión no Consello da Cultura, eu creo que con moi bo criterio, porque de novo nos encontramos coa loita desigual, enormemente desigual, dos quixotes do patrimonio contra os muiños, neste caso de vento, e un ten certa esperanza de que ve que hai sociedade civil que se está armando e que cada vez hai máis movementos veciñais que son conscientes de que os eólicos teñen un enorme potencial de degradación, non só da paisaxe, sino tamén das prácticas e dos propios montes comunais onde se pretenden instalar. É unha loita moi desigual, como digo, moi difícil, e eu creo que aí, como as conclusións deste foro, o Consello da Cultura ten un papel moi importante, porque recuperar ese contido crítico da visión sobre o patrimonio, sobre o que se está facendo no patrimonio, é imprescindible nesta época que nos vai tocar viver nos vindeiros anos. Xa me enrollei. Moitas grazas, Carlos. Fran tiña a palabra. Mentras o colle, o Consello da Cultura Galega é un órgano estatutario que asesor da Xunta. É unha peculiaridade moi interesante dentro da comparación con outras comunidades autónomas. Aí é onde está el liderazgo tamén que estamos reclamando. Fran. Eu intentarei ser breve, tamén, sobre todo para que non pareza que só falamos os homes no encontro, entón intentar ser breve tamén. Mas o único era na cuestión tamén un pouco respondendo a si non tanto unha resposta, sino máis unha reflexión sobre que sí que non creo que haxa un proceso de deslegitimización da tutela e que, de alguma maneira, se nós estamos aquí e todo o que nos, de alguma maneira, que o que nos apela a estar aquí é esa idea de salvagarda e de mantemento e de transmisión ás xeracións futuras desta idea do patrimonio, para que eso se dé, ten que haber esa vontade social, por moito que xa unha cuestión punitiva, por moito que estemos castigando, e castigando constantemente, se non hai unha conciencia social sobre esa necesidade de salvagarda, nunca se vai a poder salvagardar ese elemento, por moito que nos empeñemos nunha reiterada cuestión punitiva. Eso non quere decir que non teña que existir en sí, ahora, que o elemento que nos ten que, de alguna maneira, unir é como logramos que haxa socialmente esa consideración de que ese elemento teña que estar aí e que teña que estar salvagardado. É dicir, o Estado fai esa función de tutelaxe, pero de alguma maneira vai estar amparado tamén en principio porque hai unha demanda social, con unha corresponsabilidade tamén técnica da universidade, etc., para que eso este aí. Entón, se nós cada vez nos vamos pechando nos mesmas e nos mesmos, e entendendo que eso solo é un papel que ten que levar unha entidade que ten que facer ese principio de tutelaxe, o que logramos non logramos de alguma maneira unha complicidade social. Claro, ata que non acheguemos ou non logremos esa complicidade social, eso non vai a ter nunha legitimidade, porque a legitimidade tamén é a legitimidade social, non a legitimidade só legal. Entón, para ter esa legitimidade social é que vai a sustentar que logo haxa unha traslación tamén aos políticos de mantemento desos recursos e de mantemento e de cambio de paradigma. Entón, claro, aquí o que se está facendo é non só é, o Estado seguramente non se xaquen ou non teña só a capacidade ou forma e máis nese proceso de depauperización do sistema público no que estamos vendo é como, ademais, incorporamos a toda a sociedade civil con todas esas asociacións, redes e mecanismos que ten para facer de fronte a este proceso de espolio ou, de alguma maneira, de acaparamento tamén do común ou do patrimonio, ou de turistificación, que, de alguma maneira, tamén un proceso de apropiación tamén destes elementos patrimoniais. Por lo tanto, eu creo que é fundamental que haxa esa vontade de achegarnos e de lograr tramar esa complicidade social para ese mantemento. E dai tamén, eu creo que tamén, e xa, para ir terminando, eu creo que tamén o propio foro en sí, ademais de ser
responder a esta idea, no, de abrir este debate a outro conxunto de profesionais e de inquietudes. Eu, por exemplo, seguramente non tería participado nunca nun foro destos porque non son arqueólogo, non son historiador ou non son arquitecto, non? Entón, parece como que o mellor a miña voz, e non tanto pola miña voz, sino polos procesos onde estou eu, como que non tería que ter acollida neste tipo de foros, non? E non só por mí, sino por outros moitos máis que tamén participaron, que eu creo que lle dan forza tamén ao propio foro. E a idea é, claro, como logramos que, además, que non sexa a finalidade só a publicación, no, do informe, sino como logramos que isto permee no conxunto da sociedade, é dicir, como logramos que isto chega máis, que isto sexa tamén ese debate que se poda dar noutros recunchos e noutros territorios, de cara a decir, oye, é que isto é o que nos pasa, quer dizer, temos un patrimonio que é brutal, que se desmorece, que facemos ante él? Entón, isto que sirva tamén dese debate para, de alguma maneira, despertar esas conciencias que moitas veces creemos que poden estar dormidas e seguirnos na defensa desa salvaguarda, que é o que nos chama estar aquí, non? Moitas grazas. Sí. Rebeca, bueno, No, que tomamos intervenga ella otra- y yo, si quería... y tamén Lucía. Sí, tomamos varias para non... No, tampoco quiero Porque acaparar estamos chegando, aquí temos la... 5 minutos, tomamos palabra. estas dúas palabras. Eu vou a ser brevísima, porque efectivamente quedan 3 minutos. Concordo co que acaba de comentar Fran, simplemente dúas cousas. Eu non sei se marcho daqui un desasosego No, eso desta última mesa. A ver, Pero é certo que Legislación. tiñamos que facer un traballo de diagnose e a partir de aquí propoñer tal. Pero sí que, eu quedo cunha visión que en certo modo creo que permea a prácticamente todo o que facemos na política, na sociedade, cada vez é máis real, e é a visión dual e antagónica que temos sobre prácticamente todo, incluído o patrimonio. Mentras para nós, e onte quedaba claro, un dos elementos importantes, sobre todo para modificar a política e a xestión, é pôr o patrimonio no foco, no centro, e non falar sempre de o patrimonio como recurso, o patrimonio, moi vencellado a que partido podemos sacar do patrimonio para ter, por exemplo, un beneficio económico, sin entrar en algo que comentaba Pepe pola mañán. Non é importante só protexer unha paisaxe pola cuestión estética. É que se non protexemos esa paisaxe, vamos a perder formas de vida, vamos a perder unha explotación do medio dunha determinada maneira, e aquí é clarísimo en todo relacionado co despoboamento, etc. Unha das críticas que facíamos á declaración, por exemplo, da Ribeira Sacra, é que un dos problemas máis gordos que ten a Ribeira Sacra é o despoboamento. Hai aldeas con un ou ningún habitante. Por lo tanto, como vamos a protexer unha actividade se a xente xa non vive ali? Entón, coloquemos o patrimonio no foco. E con respecto ao que comentaba agora Fran, precisamente a idea de facer unha mesa política que estivo integrada dentro do foro como unha das actividades coa participación de tres representantes dos partidos políticos que teñan representación parlamentaria era un pouco esta. O sea, que o foro, que o que estamos facendo non quede só nunha ferramenta conceptual, nunha máis, que non valga para absolutamente nada, senón intentar darlle un contido práctico, non? É dicir, a ver como podemos chegar a outras canles. Nese sentido, volvo a repetir o que dixemos onte, todos están de acordo, o patrimonio fantástico e maravilloso, pero como convertimos eso nunha ferramenta real, non? De activación social e sostibilidade. sí, Lucía. Sí. Non, por a xentiña que temos no outro lado da pantalla. La realidad Vale. paralela. Vou ser tamén moi breve. A ver, introducir a dimensión social do patrimonio pois é un tema moi complexo, mesmo xa tratalo ou analizalo, e por iso estamos aquí, non? Temos un dos fins, é ise. Entón, dende a Rede Patrimonio, falando como integrante da Rede Patrimonio, as asociacións, moitísimas asociacións, o tecido asociativo de Galiza,
está pois suplíndose ao cobaleiro que leva estando aí latente anos e máis anos. Dende o momento no que se establece unha asociación, entendemos que hai unha serie de persoas ben teñan coñecemento sobre patrimonio ou non, ou unhas inquedanzas ou coñezan o seu territorio, máis que o mellor unha persoa da administración, pois teñen unhas inquedanzas e preocupacións en común. Por eso xa fan ese tipo de asociación que, ademais de denunciar e de salvagardar ou buscar a salvagarda do patrimonio, pois tamén busca, pois tamén fan proxectos, hai moitísimos proxectos de ámbito local no que sí se establece a gobernanza participativa. Son pequenos laboratorios que nós temos que ter moi en conta, porque aí sí que se establece un traballo horizontal, non? E ademais diso tamén estamos aquí pois para dicir, protexemos, bueno, desde medio ambiente protexes esta paisaxe, vale, esta paisaxe está protexida, pero os habitantes deste lugar están de acordo. Digo, esta protección supón unha restricción, quizáis, de manexos e usos da terra que eles levan realizando durante estes anos, bueno, xa non moito, porque estamos aí loitando co despoboamento, non? Pero, bueno, tamén temos esa visión crítica, non? A parte, e tamén, pois, os coñecementos, porque ao final estámonos dando conta que dentro das asociacións non só hai xente que ten coñecementos no ámbito patrimonial, senón que tamén hai xente que ven no ámbito do xurídico, vaya, e despois, para nós, moi importante, bueno, paisaxistas tamén temos, pero os habitantes locais realmente son quen coñecen para que se usa esta pedra que está aquí, ou este prado que agora está a barbeito que se usaba. Vamos, entón, creo que máis que deslegitimizar a tutela estamos, pois, axudando a que se busque unha legitimización normal ou estable, vamos, buscando pois unha mellora que vai máis alá desa visión crematística que buscamos sobre o patrimonio moitas veces, como os grupos de acción local que, bueno, se desarrollan políticas tamén baixo a retórica da gobernanza participativa, que ao final desembocan, pois, estamos moi acostumbrados en ver Puxedo, pois un centro de interpretación dos fondos LEADER, PROADER, os que fosen, vamos. Todo iso veñen desenvolvéndose baixo unha retórica participativa, pero en que desembocan? Entón, bueno, estou me liando. Pero, vamos, é para resaltar esta visión crítica que temos que ter e a busca dunha horizontalidade, de realmente buscar a transversalidade, tamén, evidentemente. As políticas, pois, hai moito no que traballar. Traballamos, ora sacou o noso compañeiro o tema dos eólicos. É unha loita continua. O sea, unha loita continua desde que se aprobou o mes pasado a Lei de Ordenación Territorial, que é outra. Galicia ten unhas peculiaridades moi distintas a outros lugares de España. É dicir, non levamos acadado, non demos con unha legislación adecuada ao noso territorio. Que pasa? Cantas leis ou cantos intentos tivemos de ordenación que non tiveron éxito? Desde as separacións en comarcas, desde, bueno. Entón, hai un problema de base que temos que ir construindo pouco a pouco e, evidentemente, o patrimonio é un eixo fundamental. É un eixo no que temos que traballar co resto a partir do patrimonio, co resto das áreas, vamos. E xa está. Sí, Mar, ademais de documentar, sí. Bueno, noraboa e gracias por estas xornadas de novo e noraboa tamén e moi agradecida pola conferencia de Pepe. Eu quería volver un pouco ao que realmente estaban falando todas as persoas que me antecederon, non? Un pouco volver tamén a unha das preguntas que tamén fixen onte, que saliu tamén o tema de dicir poñer o patrimonio no centro das políticas, pero tamén se falaba de poñer as persoas no centro destas políticas patrimoniais, porque son fundamentais. Acaba de comentalo Lucía tamén, desde a perspectiva das asociacións. O coñecemento desas persoas, que é algo que falabas, Pepe, tamén na túa conferencia,
obviamente vinculadísimo a ese coñecemento, a esos saberes do territorio e a esa vinculación indisociable co que é o patrimonio agrario, que realmente recolle moitos destes outros patrimonios dos que falábamos e que se falaba onte tamén, que falaba Román, sobre patrimonios emerxentes. A min chamame a atención que se considere os patrimonios inmateriais, non? Que o patrimonio material sea un patrimonio emerxente. Non? Entón, eso por unha banda, é dicir, como facemos para equilibrar, armonizar tamén ese traballo de poñer o patrimonio no centro, desde o ámbito do patrimonio cultural co que concordo exactamente co que dicías, é dicir, eu tamén opino que obviamente ten que sair do ámbito do patrimonio cultural e entendido este ámbito como un conxunto no que se integren distintas disciplinas, e desto falábamos onte tamén, non? E distintos profesionais que traballen de forma interdisciplinar ou transdisciplinar xa, non? Falábamos que onte se falaba desde distintas épocas, non? Digamos, por sintetizarlo moito, desde a arquitectura, a arqueoloxía, e, digamos, esta nova visión, esta nova etapa no enfoque do traballo do patrimonio cultural, desta nova visión antropolóxica, non? E aí entramos distintos profesionais que traballamos no meu caso, no ámbito educativo, e da xestión do patrimonio tamén, non? A nivel profesional, de investigación, etc. Entonces, unha pregunta moi concreta é como integrar e armonizar na legislación, no traballo, poñer as persoas no centro, que é básico tamén no traballo antropolóxico, non? Deste recoñecemento do patrimonio, o que decías, que comentabas ti, da agricultura e do patrimonio inmaterial, fundamental. E despois, bueno, ter en conta tamén que onte falábamos desto, de que houve un período nos anos 80-90 no que o desenvolvemento da legislación a nivel estatal e no galego partiu dos propios profesionais e do ámbito das academias, e unha discusión moi importante para desenvolver determinadas normas. E aí non había tanto ese tirón social. Mais ben empezouse a traballar tamén con estas mesmas perspectivas e con estas mesmas ideas de que había que concienciar, traballar, e agora estamos noutra etapa que parece que como que se deu a volta. Parece que como temos esos instrumentos legais, como ti decías, que se están como vaciando, e, sin embargo, hai por a contra un movimento asociativo, participativo moi interesante, por suposto, con moito traballo voluntario, que está, digamos, de algún xeito tamén empurrando e dicindo que está pasando aquí. E, xa para rematar, seguindo con exemplo, que o caso que poñeades da Ribeira Sacra, e o comentario que facía Rebeca, é dicir, estáse despoboando, por unha banda, ou deixando de ter valor para as persoas que aí vivían, que se trasladan a outros lugares. Aínda que hai movementos e iniciativas moi interesantes de xente nova, e non tan nova, pero a nivel de arte contemporánea e de outro tipo de actividades transversais, digamos, para volver para quedarse no rural e para seguir. Que está pasando? Que se están repoboando, que estes lugares están se repoboando de xente foránea, é dicir, si é certo que na Ribeira Sacra non había habitantes en moitos lugares, agora resulta que xa non hai casas para vender porque, bueno, é o que din os veciños, non? Así de forma xeral. Porque se están mercando por xente que vende Alemania, Inglaterra, etc. Entonces, todo eso está pasando agora mesmo. Quer dicir, o exemplo da Ribeira Sacra podía ser tamén como un laboratorio tamén, non? Para observar que está pasando aí. E nada máis, moitísimas gracias. Sí, yo muy brevemente, si te parece, empezando por lo último que comentaba de la repoblación esa en la Ribera Sacra. Yo la primera apuesta que hago es para que la población, los residentes, los agricultores, los ganaderos, en fin,
esa es la población que realmente hay que apostar y apoyar y la que va a salvar, en fin, a esos territorios y el mantenimiento de la actividad de esos territorios. Las otras funciones o el otro público son necesarios, son complementarios, son muy interesantes, pero desde luego la primera medida tiene que ver con, al final, esos espacios, si queremos realmente que tengan continuidad, tienen que ser agrarios, con agricultura productiva y eso es fundamental. Luego los otros usos me parecen muy interesantes, pero al final le estamos dando una trascendencia económica, territorial, social, cultural a algo que no es anecdótico, pero sí es una cosa muy pequeña y al final es un enfoque urbano desde una perspectiva ajena al propio territorio. Y esa carga que tiene el campo hay que intentar terminar con ella si queremos realmente avanzar en políticas realmente de continuidad de esos territorios y de mantenimiento de la gente que hay. Eso en primer lugar. Y luego, respecto, en fin, que son cosas tan potentes, quería sobre todo comentar una cosa. No me gustaría, y a lo mejor debido a mi intervención, trasladar una idea, en fin, pues de desasosiego sobre la situación patrimonial, entre otras cosas, porque me parece que el proyecto que están planteando está en la línea en la que, porque además, aunque yo haya comentado todo eso de la deslegitimación, en el documento lo primero que está es eso, y en fortalecer, en desarrollar, es decir, coincido perfectamente, y el diagnóstico me parece muy acertado, y lo único que sí hay que llamar la atención de que estamos en un momento de crisis, en fin, importante, y que tenemos que rearmarnos, ¿no?, frente a esa amenaza, pero en absoluto de desasosiego, o algo negativo, porque hay mucho patrimonio ya declarado y, en fin, con muchas figuras y se ha avanzado mucho, en fin, eso tampoco podemos olvidarlo, ¿no? Eso sí me gustaría, por favor, dejarlo claro y que esto, además, en fin, son unos resultados muy positivos y en fin, que no me gustaría que se trasladara, desde luego, sobre todo por mi parte, esa imagen que en absoluto es así, ¿no? Y en relación a la participación, es que es el gran reto, pero vuelvo a lo mismo, ¿no? Al final estamos sometiendo al patrimonio y a la respuesta social sobre el patrimonio a unas responsabilidades que no le tenemos en otros ámbitos, ¿no? Hay que hacer mucho, ¿no?, en concienciación, en participación, en difusión, hay que hacer mucho, pero al final hay una serie de bienes que objetivamente tienen una relevancia cultural que hay que protegerlos con independencia de ahora mismo de la respuesta, el apoyo, el reconocimiento que pueda existir en los mismos y que hay que trabajar para que así sea, pero no podemos, me preocupa a veces, sobre todo en los territorios, porque no pasa en las ciudades, sí pasa en los territorios, que no se está en Granada, en Andalucía, hay al menos 3 importantes paisajes culturales que estaban muy avanzados en cuanto a su expediente de declaración y que no se han declarado por conflictos sociales o por falta de apoyo social, institucional, municipal, y que eso se utilice por parte de la Administración para decir, y además nos decían a nosotros en La Vega, buscar el consenso de todas las administraciones, de todos los partidos, de todas las agentes sociales, de todos los sindicatos, y cuando vengáis con ese consenso declaramos. Por favor, no me traslade a mí esa responsabilidad, que es una responsabilidad de los poderes públicos. Algo subjetivo que todos tenemos claro es que La Vega tiene enormes valores. Vamos a proteger esos enormes valores, luego vamos a buscar todos los mecanismos, formas de incorporación, de participación, porque las tensiones son muchas, las opiniones pues son opuestas, ¿no?, los intereses de los municipios, de la ciudadanía, y entonces no podemos remitir a ese proceso de participación o al si hay más o menos reconocimiento a que se proteja, porque al final es lo que está pasando en los territorios, que no se están haciendo declaraciones realmente importantes de paisajes culturales por esa cuestión. Las que se están haciendo son o están muy devaluadas. La Rioja, el paisaje de La Rioja, eso es un fraude de paisaje cultural. La declaración del paisaje del viñedo de La Rioja es un fraude.
auténtico, porque ahí no hay nada declarado más que 4 bodegas, no sé qué tal, ahí no hay territorio y además el ámbito de protección es toda La Rioja. ¿Cómo va a proteger toda La Rioja como paisaje cultural? Ha sido a 4 cosas arqueológicas, obsoletas, sin uso, y que ha degradado la protección patrimonial. Entonces, es decir, ¿y por qué no se están haciendo esas declaraciones? Porque no se encuentra el consenso, apoyo de la ciudadanía. Eso no puede ser, no puede evitar que avancemos en ese reconocimiento. Tenemos que buscar otras fórmulas para que eso no nos produzca un colapso en cuanto a la protección de los territorios que objetivamente tienen valores. Objetivamente tienen valores. Moitísimas grazas. Primeiro a xente que está aquí, a xentiña que está no outro lado. Pepe, moitas gracias. O desasosiego, o desacougo, benvido sexa, porque de feito é un dos motores de búsqueda tamén. Entón, de feito, xa se mencionou antes, tivemos unha mesa cos representantes do Parlamento, o desacougo foi tremendo desde o punto de vista, moi irónico pola miña parte, porque o consenso era total, increíblemente total. As propostas dos partidos da oposición moi activas, moi tal, pero cando están no goberno é completamente diferente. E o 0,02 ou menos, aínda que di Carlos, de orzamento dedicado a patrimonio, eso é o que temos. Entón, o desacougo está, e que ten que estar, como non vai? Pero non me gustaría que, en fin, se trasladara unha visión derrotista, negativa, en ese sentido. Sobre todo porque estáis haciendo un proyecto muy propositivo y de avance, y que quiero reconocerlo, vaya, y en fin, y felicitaros por ello, en ese sentido. No, neste sentido que falaba Cristina, e onte comentaba, despois de escoitar a Román, que non puiden no chat facerlle unha pregunta despois pola tarde, na sesión da tarde, un pouco esta sensación despois de escoitalo e poñer en relación co traballo en relación sobre o patrimonio en Andalucía coa nosa situación, que era tamén esta de desacougo, e un pouco esta ansiedade por citaba a frase esta de dando a volta a cita esta de Jaime Lerner, no sentido de que nos entra esta necesidade imperiosa de facelo tudo xa con urxencia, e, bueno, neste sentido, importante o que sinalaba, creo que era Lucía, que temos que ir pasiño a pasiño, quero dicir, por moita ausencia e aina, temos que ir dando pasos firmes, decir, non saltando a grandes, avanzando a saltos, sino que temos que ir paso a paso e dando pasos firmes, eso creo que é importante. Temos que cortar, efectivamente, moi ben, pois, moitas grazas a todos.